Noia foi a primeira confraría en asinar o convenio coa Consellería do Mar para acollerse o plan de axudas para a rexeneración dos bancos marisqueiros. A través deste acordo rubricado esta mañá pola Conselleira e o Patrón Maior, investiránse 1,6 millóns de euros no financiamento das tarefas de limpeza, arado, sementeira ou vixilancia, así como as axudas compensatorias ás mariscadoras que se acollan voluntariamente para a realización destes traballos. Desde a Administración Galega, desde o Goberno da Xunta, establecemos un plan de 23 millóns para inyectar, para recuperar, velar pola sostenibilidade do sector marisqueiro, que ao final vai a depender de que se recuperen eses bancos, e o grosso deses 23 millóns, eses 19,2 millóns de euros, está para asinar os convenios coas cofradías. Bueno, pois hoxe estou aquí na cofradía de Noia para asinar o primeiro deses convenios, un convenio que está dotado de 1.600.000 euros nas dúas anualidades 26 e 27, este convenio o que vai a facer é permitirlle á entidade que, a parte de costear o que é a recuperación dos bancos, compra de semente, que rareos, vixilancia, tamén poida compensar o traballo das persoas mariscadoras que participen neses traballos de rexeneración e, máis ou menos, segundo o plan de rexeneración presentado pola cofradía, son aproximadamente o que se destinarán sobre 1.400.000. O Patrón Maior agradeceu que se habiliten estas axudas compensatorias que considera necesarias pero insuficientes. Ademais destas tarefas que cada ano se desenvolven nos bancos, demandan outras medidas, como un plan de eliminación de vertidos á ría e un estudio científico en profundidade para determinar e poder atallar a causa da perda da produtividade. 1.600.000 euros, non? Claro, iso está aprobado, pero seguro que se vai executar sobre 800 ou 900.000 euros, porque non as 200 mariscadoras van facer os traballos. Esa é a cousa das mariscadoras que collen a prestación máis ben ou buscan a vida, porque os 700 euros non dá para vivir. Ben vidas sexan, pero non dan para vivir. Non? E por iso, seguro que vamos a executar sobre 800 ou 900.000. Non? Despois da regeneración dos bancos marisqueiros, bueno, eses traballos nós sempre os facemos, benvidos sexan esas axudas, digo, pero eu creo que fai falta algo máis, non? Algo máis desde a Xunta de Galicia, que é un plan de eliminación de vertidos para sanear as rías e mellorar a calidade das aguas e o ecosistema marino e habrá máis produción. Tamén un estudio fai falta dos bancos marisqueiros, porque o 40% xa non producen en Noia, eu falo de Noia, non producen, non pola riada, senón todos os anos xa non producen, pola contaminación, polo cambio climático. Antes do acto de sinatura, un grupo de mariscadoras concentráronse ás portas da confraría en sinal de protesta, posto que non se lles trasladou información sobre os detalles do convenio. Denuncian que descoñecen os requisitos para acollerse a estas axudas, polo que temen que moitas das traballadoras da agrupación AP poidan quedar fora. O convenio é para facer os traballos de rexeneración, porque a nosa praia, tuvo unha mortandade moi grande, entonces non podemos sair a mariscar desde Xaneiro. Estamos sin cobrar un peso desde Xaneiro, pasando igual os recibos da Seguridade Social. Estamos aquí porque non lemos o convenio, non sabemos que se está firmando, que non se firma. Antes do convenio, antes de firmar o convenio, mandannos mandar unha serie de historia, conforme quen se vai acoller a convenio, por orzamento que van mandar, os traballos que se van facer, que xente se pode acoller ao convenio, sin saberemos realmente os requisitos que ten que cumplir a xente para terse o convenio.